Hola Alba, hola Alberto, Hola. Hola, que benvido tal? e benvida á miña canle. E penso que o primeiro que imos facer é que vos presentedes, non? Entón presentades vos individualmente, dicides o que queredes de vos mesmos e despois se teño algo que engadir, porque estive cotillando tamén por aí cousas. Pois xa engado eu, pero bueno, non sei quen quere empezar, supoño que Alba igual. Eso, Vale, Alba primeiro, despois. moi Pois veña. ben. Bueno, pois eu son Alba, son mestra de primaria con especialidade en pedagogía terapéutica. Aprobei a oposición este xuño do 2021, por eso estou aquí, para aconsellarvos. Levo, non son opositora de que aprobou o primeiro ano, xa que opositei durante 5 anos, entón, bueno, penso que seiba un pouquiño sobre o tema. E nada, teño unha conta en Insta que se chama El Aula de Alba, donde sí que dou consellos, comparto temarios, ideas e cousiñas que poidan axudar a todos os opositores. E nada, moi contenta de estar aquí na canle de Pablo e de poder compartir con todos vós. Mirade que ben que xusto agora acaba de aparecer no chat o Nightbot que parece que escoitou a Alba anunciando aí a súa canle de Instagram, así que se queredes seguir a Alba, de feito recoméndovolo porque eu estiven vendo, eu non coñecía a súa canle, lóxicamente, e coñeci nestes días e estiven vendo, ademais de Alba non o dixo, pero aí hai resumos de temas, ten incluso vídeos, penso que foi Alba así como unha proba, non? Un vídeo dando consellos para o suposto práctico, porque Alba, non sei se o dixeches, é do corpo de mestres, non? Sí, de Penso, primaria. de primaria, vale. Entón aí pois tedes moita información interesante para quen estea interesado e preparando oposicións. Alberto, vaiche tocar. Pois nada, eu son Alberto, presenteime, bueno, son profe de matemáticas de secundaria, presenteime ás oposicións durante 3 anos, no 2016, 17 e 18, e no 2018 foi o ano no que aprobei as oposicións de matemáticas. Actualmente, este ano tamén me apuntei ás oposicións como cambio de especialidade, aínda que levo de momento un pouco verde, para poder presentarme tamén a debuxo. Entonces, este ano pues, tamén estarei no proceso de oposición, que é un pouquiño diferente a acceso por libre ou por discapacidade. En principio, na lista de matemáticas, pois desde que entrei, pois sempre me interesou un pouco como funcionaba tanto o tema da oposición como o tema de listas e un pouco coñecer todo o funcionamento da administración. E nada, actualmente estou de profe de secundaria no IES García Barbón de Verín. Vou engadir unha cousa, Alberto é o que vos facilita a vida cos Excel, tanto nas listas como no CXT, como, bueno, este é Alberto dos Excel, imos chamar, no, Alberto. Vale, Alberto, creo que tamén nos querías comentar, porque agora, claro, ao sair a lista de admitidos e excluídos hai moita xente que xa está con que en que tribunal me toca, como se reparten as prazas entre os tribunais, entón, antes de empezar cos consellos directamente, pois penso que Sí. nos queres explicar isto sobre en que tribunal toca, como se reparten as prazas, que hai moita xente que non o sabe, é bastante importante, así que xa che cedo a palabra. Vale, pois un poquiño aínda non se publicaron a distribución por tribunais, vale? Pero aínda así poderedes saber máis ou menos en que tribunal vos toca. Isto é bastante doado de calcular. Vos podedes ir ao listado de persoas definitivas matriculadas na oposición, na vosa especialidade, mirades o número de persoas que hai, vale? Por exemplo, no caso de matemáticas había 830 persoas, máis ou menos, non me acordo exactamente, pero por poñer un número. Despois, o que vos tedes que facer é ir a mirar o número de tribunais que se sortearon no sorteo de vogais, vale? Pois no caso de matemáticas sorteáronse 8 tribunais. No número que mirastes antes é importante que escollades únicamente as persoas da quenda D, que é a quenda de discapacidade, ou da quenda L, que é a quenda de libres. Xa que tanto os cambios de especialidade como a adquisición dunha nova especialidade, en principio non se reparten igual entre os tribunais. Poden estar todos no tribunal 1 ou repartilos entre todos os tribunais. Entón, eses en principio non os contedes. Contades só quenda D e quenda L. Colledes o número de tribunais, neste caso en matemáticas 8, e dividides un número entre o número de persoas que se presentan da quenda de D e da quenda L entre o número de tribunais. No caso de matemáticas eran en torno a 106 persoas por tribunal. Como quedaba algún que non cuadraba xusto, pois os primeiros tribunais, o Tribunal 1, o Tribunal 2, o Tribunal 3 terán pois unha persoa máis. Entón serían 107 no primeiro, 107 no segundo, 107 no terceiro. Como sabemos agora en que tribunal vos toca?
Pois o primeiro de nada é saber en que letra empeza o Tribunal 1. O Tribunal 1 serán todas as persoas da quenda D, é dicir, colledes o número de persoas da quenda D, e despois empezades na letra, se non me equivoco, T, este ano, non, Pablo? Sí. Vale. Entonces, empezas na letra T e contas todas as persoas ata chegar a 107. Cando cheguedes a esa persoa a 107, empezaría o Tribunal 2. Outra vez, 107 persoas, se chega ao final, a letra Z, apellido Z, pois empeza polo apellido de A. E aí vade repartindo o número de persoas por cada tribunal. Entonces, antes de que se publique oficialmente, podedes saber xa en que tribunal vos toca e incluso con que profesorado, con que vogais podedes a contar. É dicir, como poder investigar esos vogais e demais. Vale, isto como saber en que tribunal vos toca. E despois, outra pregunta que tamén facedes habitualmente é como se reparten o número de prazas entre os tribunais. Isto é importante, pero ata o día da presentación, é dicir, o primeiro día da oposición non se vai a saber, porque se reparten o número de prazas en función da xente que se presente ese día. Polo tanto, o é interesante que ese mesmo día, o día de presentación, miredes canta xente se presenta en cada tribunal e repartades, igual que fixemos agora, pois o número de prazas en función proporcional a cada tribunal. É importante que o fagades porque xa pasou algún ano de que dende a Consellería repartiron mal as número de prazas e algún opositor reclamou e conseguiu a súa praza por ese mal reparto. Sí. Dou E fe. ata aquí, en principio, esta parte. Dou fe do que acabo de dicir. De feito, últimamente, todos os anos, cando saen as notas por tribunales, adoitan quedar prazas libres, logo, sen dar. É habitual que me escriba a min, que escriba a Alberto, seguro que tamén, xente para dicirlle, mira, podesme dicir se esta praza que sobra vai caer no meu tribunal ou non cae, dana, non a dan. Contactádenos nese momento sen problema, que nós facemos vos o cálculo, máis ben Alberto fai o cálculo das prazas onde que teria que caer en cada tribunal cada praza, se é para vosa praza, pois xa vos lo dicimos, se non é, pois imos ter que darvos a mala noticia. Había algunha pregunta aquí no chat, Pablo, de Pablo, Sí. por que investigar os vogais para os Sí, tribunais? é o que iba a dicir agora. Podemos empezar Claro. xa por aí polo dos consellos. Claro. Esta pregunta eu respondería claramente, pero Alba, ti crees que hai que investigar quen son os vogais? Sí, eu sempre, bueno, non sei se é ser cotilla ou tal, pero sempre investiguei e funcionoume de feito, porque eu era a típica que investigaba tal, o mellor vía que unha era mestra e tiña pois máster ou que lle gustaba moito DUA, ou outra que era moito de dislexia. Entón, a mí en primaria influíame a cando tiñan un suposto algo de intervención educativa, iba a tirar por poñerlle DUA e dislexia. E sempre cadrou de que ao acabar a lectura dixeronme moi ben, que tocastes isto de tal, e eu dicir, vale, pois se non cotilleara ou non me informara ou como lle queirades chamar, non o sabería. Entón, eu sí que son das que intento investigar. Tamén sei de compañeiras, amigas que lles tocaron de tribunais e pechan todo das redes, todo tal, para que a xente non investigue. Pero bueno, eu se me consello Iso dá igual que vai a topar información igual, boa nome. Incluso ás veces, o que se comenta eu sempre, miña nai que foi tribunal de primaria, buscabas en Google, igual a día de hoxe xa está xubilada, pero igual a día de hoxe ainda aparece algo, era a coordinadora de biblioteca no seu centro. No exame caeron cousas de biblioteca, lóxicamente. Sí, sempre che dá pista, sobre todo, non sei na especialidade secundaria que non controlo tanto. Tamén. Pero na de primaria, que somos preguntas de supuesto que dis ti, por onde van tirar, por un programa, pola Biblia, por non sei que, pois sempre che dá un pouco de, igual que saber se o presidente vai ser un director ou un inspector. Se sabes que vai ser inspector, vai ser legislación Machado. É dicir, tens que levar todo moi chapado, van querer todo pum, pum, pum. Se é un director, van a ir máis por intervención educativa, tal. Bueno, eso nos anos que fun eu, que foron 5, e máis ou menos coincidiu sempre. Alberto, a ti? Eu tamén opino. Tampouco hai veces que hai algunhas das persoas dos vogais dos tribunais pois que non atopas nada. Bueno, tampouco pasa nada. Iso pasoume a mí, por exemplo. Claro, e despois tamén nunca sabes se vai estar o titular, o suplente ou o segundo suplente. Entonces, o primeiro que faz é un estudio pois de todos, os que titular, suplente e segundo suplente. Se sabes no tribunal que estás, pois miras por ter un pouco de curiosidade de ver un pouco pois eso, que fixo o traballo a fin de grado ou que fixo a súa tese, o que sexa, é dicir, incluso que emprega na aula, non?
como me pasou a min por falar un pouco de secundaria, que busquei a un e só me aparecían publicacións de Cabanillas. Entón eu dixen, se me cae o tema de Cabanillas, non o collo nin de broma, porque este tipo vai saber a hostia de E Cabanillas como... non vos ten pasado de mirar na lista e ver que é un preparador que prepara tal e dicirte, a ver se sigue quedando ou vai marchar e non se presenta. En plan, a mí iso tamén me ten pasado. Sí, Mm. iso é Tamén de complicado ter, o tema dicir aí, este dos preparadores. Pero bueno, claro, eu penso que cando falamos disto de, tal e como dixemos, de investigar os vocais tal, igual parece que é en plan cotillear, pero non é cotillear sobre os tribunais a ver quen son ou de que pecoxean ou de... No, o sea, é buscar en Google e se resulta que atopas cousas como a que comentou Alba ou como o que dicía o meu irmán que foi presidente dun tribunal de infantil e gustaballe mogollón o de robótica e puxeron robótica no exame. Entón, claro, esas cousas atópalas buscando en internet. Entón, referímonos a cotillear nese sentido, logo. Para eso Vale. está Google ao final. Efectivamente. Todo o que sexa axudar nesto da oposición, pois ben. Bueno, é que me contades do Alberto penso que xa sei que me vai contar. Entón vamos ceder a palabra a Alba. Alba, academia, preparador, grupo de traballo, individual, paso de todo e só pola miña conta. Como nos Eu, por preparamos exemplo, para unha oposición? xa vos digo, eu ahora mismo, despois de 5 anos, diría preparador ou grupo de traballo pequeno. Que pasa? Que cada vez isto está... Bueno, eu cando empecé, sí que empecé en academia, flipei porque éramos 20 e pico nunha aula. Que pasa? Que ao final era a primeira vez que tiñas contacto coas oposicións. Na carreira, eu polo menos, que acabei no 2015, para as oposicións non me serviu de nada, porque non sabíamos nada de legislación, non sabíamos nada de nada. Entonces, ao final, sí que, bueno, para ter unha toma de contacto, ben, tamén foi moi ben que o primeiro ano aprobei sin plaza, que eran 3 e quedei de número 4 e fui nunha academia, ben. E despois xa fun a preparadores porque era máis personalizado, éramos 9, 10 persoas, entonces para min mellor. Individual, eu sempre fui a típica que despois de levar 3 anos estudiando como unha tola e non sacando a plaza, pois dicía, bueno, pois vou sola. Claro, iso é algo moi persoal e hai que ter bastante forza de vontade. Eu non sou capaz, eu son a típica que necesito presión, que alguén este detrás, que me diga hai examen de suposto e tal, para poder facelo. Entón, eu recomendo eso, o grupo de traballo. Eu, por exemplo, en setembro decidín axudar a un grupiño así que era daqui da volta, é super guai, o que pasa que por motivos de saúde tuveron que deixar, bueno, para o meu punto de vista funcionaba moi ben porque éramos solo 5, 6, entón era moi guai. Pero, bueno, o meu consello eu, xa vos digo, preparador ou... Bueno, a ver, preparador tamén mira de quen, porque eu estou escoitando que hai preparadores moi famosillos e teñen 80 persoas conectadas nunha videochamada en varios ordenadores a vez, e eles venden como que só son 15 ou así. Entón hai que informarse ben tamén de a quen se vai, ainda que sea o título de preparador. Alberto, o que? Sen contar grupos de Pois, traballo, cal é o mellor? non sei, porque eu ao final é o único que sei, porque non fundei Claro. academia, nin tive preparador, nin sequera en individual, porque un pouco cando comecei a preparalas, que foi no 2000, bueno, xusto no Nadal de 2015 a 2016, as primeiras, a miña idea era que fixera o mestrado 2 anos antes, e sabía que estes viñan as oposicións e non sabía como enfrentarme a elas. Entonces, o bo que tiñamos era que na especialidade de matemáticas os temarios das academias estaban publicados en Drive, nun Google Drive compartido, todos os temas, os 72 temas, e despois tamén todos os casos prácticos de anos anteriores tamén. Entonces, o que decidín foi, bueno, pois escribinlle a xente que coñecía do máster, xente que coñecía da carreira, xente que coñecía que estaba facendo tamén matemáticas pola UNED e formamos un grupo de traballo ese primeiro ano, de decembro a xuño, que foi a oposición. E a verdade é que éramos un grupo de 5 ou 6 persoas, quedábamos todos os fines de semana por Hangout, gravábamos os temas que nos expoñíamos uns aos outros, cada fin de semana expoñíamos 2 temas que uns preparaban e outros escoitábamos, e despois o que facíamos tamén era dedicarlle unha parte dese día a facer exercicios de maneira conxunta. Ese primeiro ano non aprobamos ningún, pero o certo é que o segundo ano apuntouse máis xente, xa empezou a aprobar xente, e o terceiro ano que fixemos un grupo un poquinho máis pequeno, que éramos 6, creo que chegamos a aprobar 4 persoas
dese grupiño de 6. Entonces, a verdade é que, bueno, todo o traballo feito, tanto dos temas como dos exercicios, incluso ao final o que facíamos para os exercicios era quedar un día presencialmente en Santiago, é dicir, de cada un de unha punta de Galicia, pois quedábamos en Santiago e ali organizábamos, non? Entonces, bueno, a verdade é que eu do grupo de traballo estou moi contento. Non me vexo nunha academia ou cunha preparadora, senón nin tampouco de facelo eu solo. Sempre me parece importante poder botar unha man, aconsellar aos que estás ao lado, e incluso a día de hoxe teño coñezo un grupiño de compañeiros que están preparando as opos de mates e sempre estou aí para botarlle unha man ou que me pregunten ou que sexa, para poder axudar. Entón, en resumo, o ideal é ben sexa preparador ou grupo de traballo reducido o número de integrantes, non? Eu penso que é o básico. Dinos aquí, por certo, insisto, comentádenos no chat o que vamos dicindo, a vosa opinión, como está facendo aquí algunha persoa, porque así penso que enriquecemos máis o tema dos consellos. Aquí di, por exemplo, Robert, que os presidentes non deberían seleccionarse a dedo. Eu penso que iso é algo no que coincidimos todo o mundo. Deberían ser sorteo, como o resto, e se che toca, tocouche. De feito, todo o mundo debería pasar por aí, como polos sindicatos e polos equipos directivos. Despois, pregunta aquí Ana, típica pregunta que tiña que sair, cantos temas levabades preparados para o exame? Vale, eu son 25 temas e como non é que me considere a reina da mala suerte, pero a suerte non suele estar polo meu lado, eu salían 3 bolas, entón eu preparaba 24. Deixaba unha por si acaso e outro para escoller entre dous o que mellor levaba. Entón eu de 25, 24 levaba. Sí, eu supoño que no corpo de mestres o habitual será levalos... Home, non sei o tamaño, eu sei que son 25, pero claro, non sei o tamaño deses temas. Pero supoño que o habitual será que todo o mundo leve case todos. Supoño, que eu falo desde o total descoñecemento. 15 é o número que suelen levar, pero bueno, a ver, a mí se me di secundaria que son 70 e pico, pois oye, pero bueno, 24 penso que podes, a ver. Sí, eu penso que non sei o que vai dicir agora Alberto, pero secundaria eu penso como se foses pa mestres, non sei a ver que vai dicir. No, é dicir, non creo que haxa que superar os 30, como moito, eu creo que levaba 25 ou así ben preparados, porque creo que compensa menos temas moito mellor preparados que levar 50 temas e todos collidos por pinzas. Entonces, incluso a probabilidade con 5 bolas que eran antes, incluso agora con 4 bolas, é moi alta. Se queredes vos paso unha aplicación GeoGebra que fixera cando fora da oposición para calcular a probabilidade de que che toque algún deles, é moi alta. Incluso con 25 temas de primaria non sequera hai que preparar os 23, é dicir, se ao mellor con 20, pois xa tes unha probabilidade de case 95%. Sí, xa nos din aí no chat, Pablo tamén nos di que mellor calidade que cantidade, eu opino exactamente igual. Eu, de feito, eu levabas ben, o que dis ti, Alberto, ben, levaba sobre 20, os 10 que levaba hasta os 30 era en plan, se me saben mal os comentarios, me cae un destes 10, pois hasta logo, porque era levabos así con pinzas. Despois tamén nos di aquí Corona vídeos, que algo esencial para un bo preparador é que saiba atopar erros. Se che din todo ben, a proba seguro, hai que escapar. Sí, eu opino o mismo. De feito, estou de acordo que se un preparador che está, bueno, non te preocupes, que a ti só che fai falta unha plaza. Sí, pero hai que ser realista, e sabemos que só che fai falta unha plaza, pero a plaza non está a veces para ti así tan fácil. Vou É ter igual que... que se din algúns preparadores de estudia todos os días, non descanses ningún día, a plaza merecio. Non. A miña opinión é que hai que estudiar a oposición, pero tampouco hai que deixar a vida. En plan, se tes que descansar un día, descansas, se un día te encontras mal e non podes estudiar, pois non estudies, estudiarás máis o día seguinte. Entón, non sei, creo que é un pouco relativo todo eso. Eu tamén fuxiría deses comentarios. Perfecto. Bueno, imos avanzar xa pasamos da preparación tal, estamos xa aí a unha semana ou a uns días das oposicións. Que recordos tedes, Alberto, desa semana previa? Como afrontamos esa semana? Eu pregunto-vos isto porque, por exemplo, eu fui incapaz de facer nada na última semana, entón non sei como vivistes vos estas últimas semanas das opos. Eu das 3 oposicións Que por certo, estamos a punto de chegar a esa fase xa. Estamos 7 de maio, dentro de pouco. Case un mes e pico. Das 3 oposicións que creo que foron diferentes, porque as dúas primeiras foron lonxe da miña cidade, onde vivía. Eu vivía na Coruña, a primeira foi en Lugo, a segunda en Pontevedra, e as terceiras foron na Coruña. Entonces, estar na casa tamén axuda un pouco para afrontalo con un pouco máis de calma.
E o certo é que as primeiras as que fun, no traballo que tiña anteriormente, collín 15 días de vacacións xusto antes das oposicións, para poder repasar, poder preparar cousas e demais. O certo é que para as 2 seguintes, xa estando como profe, non pedín o permiso sen soldo, que moita xente pide o permiso sen soldo pois, o último mes, os últimos 2 meses, ou incluso 3, para preparar as oposicións, pero eu en principio non o pedín porque me parecía como meterme máis presión, non? A hora de preparalas. Entonces, dixen, bueno, pois vou seguir o mesmo ritmo que tiña, vou pouco a pouco, dedícolle o tempo que necesite, e despois tamén ter un pouco de vida social, é dicir, non só oposición, senón non ir con demasiada presión, porque se só estás estudiando 24 horas ao día, chegas ao examen e con calquera cousa podes bloquearte, quedarte en branco ou o que sexa, non? Entonces é necesario ter un pouco de marxen. E o certo é que a última semana, por exemplo, do ano que aprobei, o que fixera fora, cos temas que fora preparando, os montei en modo póster, con papel de rollo, e colgueinos na parede do salón. Entonces o que facía era, os tiña grabados en audio e ademais escritos en papel de 60 centímetros de ancho e 1 metro de alto. Entonces, para ir repasando os temas que preparei, os 20, 25 temas que preparei, pois os escoitaba e a vez os iba lendo no póster para que se me fixara incluso algo máis. Pero sabedes que incluso eso a maiores de estar dando clase e demais. Vale, pois eu, bueno, sempre me organizaba, bueno, son de facer planning para ter todo organizadiño, entón facía o planning para o que é chapar, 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 deixalo listo en maio. Entón, xuño, dedicarme a repaso. Porque nós, bueno, sabe o Pablo de sobra, a Consellería en xuño dalle por publicar moitas resolucións toca huevos, así de claro. Entonces eran plan proxectas, novas resolucións pequeniñas que hai que cambiar datas porque casualmente sempre se salía unha resolución o día antes do exame, caía no exame. Entón, tiña que deixar xuño libre para esas cousas novas que foran saindo, pois ir refrescando, ir cambiando e tal, porque, bueno, tiña que estar previsto. Pero, bueno, xeralmente eu xuño sí que me dedicaba traballaba igual no cole, eu traballaba nunha concertada mañán e tarde, entón salía ás 6, repasaba temas, repasaba a legislación, sí que esa semana non tocaba nada de programación, deixaba, se pasa a primeira, sairemos a programación, pero basicamente eso, repasar temas, que non se me esquecera nada, repasar legislación e actualizar os cambios que houbera. Pero estudiar de chapar, esa semana xa nada. Vale, mira, faivos unha pregunta, vou mesturar aquí dúas que son máis ou menos o mesmo, porque preguntan canto dedicabades diariamente a estudar e canto dedicabades mentres traballabades se era de profesor ou noutra profesión. No caso de Alberto era de profesor ou noutra profesión, Alberto? No, o primeiro ano traballaba nunha ONG, é dicir, antes de entrar nas listas, os 2 seguintes anos xa era por listas de sustitucións, tiñen 2 interinidades, tive moita sorte, era de profesor. Entonces o que estaba aproveitando dando clase servíame tanto para programación, para as unidades, é dicir, incluso o ano que aprobei fixen a programación e a unidade no mesmo centro no que estaba e co curso que impartía. Entonces, aproveitaba eso. Canto tempo dedicaba? Pois máis ou menos eu creo que unha media de 1 hora ou 2 horas ao día e despois os fines de semana un pouco máis, sobre todo os sábados pola mañá que quedábamos, pois quedábamos case toda a mañá, de 10 da mañá a 2 da tarde, 4 horas, e despois os xoves que quedábamos para facer exercicios tamén quedábamos case toda a tarde. O resto de días, pois o que podíamos, é dicir, se podíamos dedicar 1 hora, se podía solo media hora, pois media hora, sen agobiarnos por ter cronometrado o tempo que facíamos. E ti, Alba, dixeches que traballabas nun concertado, non? Eu, claro, que fun 5 anos, entón empecéi de camarera, despois estuve nunha tienda de independenta e despois empecé, bueno, estuve sustituindo, estuve na concertada, pero sí, os 3 últimos anos estuve de profe na concertada, salía ás 6, e o que di Alberto, eu de feito a min había amigas que me dicían tes que estudiar máis horas, eu dedicaba despois do cole 2 horiñas, 3 horas como Vai, moito, amigas que tes, sí, pero había moitas que dedicaban eso, o mellor 4 horas pola mañá, 4 pola tarde, eu non era capaz. Eu traballaba, salía do cole e había días que salía tan cansado que tiña que preparar, corrixir ou tal, que nin lle dedicaba opo. Si que o que facía era, eu tiña academia os xoves pola tarde, entonces xa tiñas 4 horas de academia pola tarde, ese día xa era día completo, xa non estudiaba nada, e despois os sábados pola mañá. Eu despois o domingo, por exemplo, para min era o meu día libre e aí eu non tocaba nada. Necesitaba ir cos meus amigos, tomar algo, desconectar e olvidarme da oposición, vamos.
Eso é importante, ter un día polo menos a semana que desconectar da oposición e despois dedicarlle o tempo que poidades e coa intensidade que poidades. Non vos laiedes porque non podedes dedicarlle máis horas e unha persoa vos dice que tedes que dedicarlle 40 horas ao día. Pois non, é imposible dedicarlle 40 horas ao día. Eu, de feito, digo yo no Instagram, digo moito á xente en plan que non se comparen con ninguén, cada un leva o seu ritmo, hai xente que se prepara, ten fillos, ten traballo, ten de todo, que eu xa digo, vai a valor, eu non sei se sería capaz, e que ao final sí que parece que non, pero ainda que vaiamos o que di Alberto, unha horiña sin presión o tal, a presión sí que a vamos ter. Estamos nerviosos por dentro, iso vai nos comendo, como así se di. Entón, eu digo que ao final a saúde é moi importante, a oposición, por suposto, tamén, pero hai que quererse a un mismo, hai que tomar tempo, e xa xa vos digo, a mí levoume 5 anos e considero que fui das estresadas, da que tolei moitísimo, fatal, e aínda así, xa vos digo, descansaba o domingo e tal. Entonces, eu creo que é importante non agobiarse e non compararse con outros. Cada un ten o seu ritmo e o mellor eu nunha hora estudio o que outro leva 4, ou ao revés. Entonces, non ten que ver. Claro, un pouco nesa liña eu tiña unha compañeira de que preparaba a oposición con nós, que aprobou o segundo ano que se presentaba, e a noite antes da presentación e de ir ao examen tivo que ingresar por urxencias por un ataque de ansiedade, é dicir, que non dormiu nada, porque levaba preparado todo o ano a OPOZ 100%. E ao final presentouse e aprobou, pero imaginadevos Sí. xa despois deso e demais, sabes, que a veces tamén dedicarlle moito tempo e moito esforzo solo para eso e ver como que se non aprobas pois é un fallo, pois tampouco axuda moito, porque vas Eu con moita presión. no meu caso persoal, eu acabei a OPO e fui como aprobei, boa, relajeime dicir tal, empecéme a encontrar mal, tiveronme que ingresar, diagnosticaronme lupus, outra enfermedade autoinmune, Hostia. e todo era do estrés, foi Claro. das oposicións. Por iso digo que a saúde primeiro, e a oposición, pois vamos pouco a pouco. Vale, imos avanzar e agora xa estamos no 18 de xuño. 18 de xuño, 9 da mañá, presentación, estamos na presentación, vemos aí os típicos que están cos papeles, que se as primeiras veces que vas dis, pero que é isto? O sea, por que está cun papel aí anotando xente, tachando, tal? Ou ves grupos de xente super nerviosos, ves xente afastada, tal, entón, como afrontamos ese día de presentación? E relacionado con isto, na presentación en sí, que xa veredes os que sodes novatos, pois normalmente faise nunha aula grande ou no salón de actos ou onde sexa tal, estás todos sentados e o tribunal fala e ides poder facer preguntas. Entón, nesa presentación, Alberto, Alba, preguntamos, non preguntamos, que non preguntamos, contádeme a vosa experiencia coa presentación. Antes de nada, confirmar que a presentación deste ano das oposicións para todas as especialidades hai o 18 de xuño ás 10, se non me equivoco, non, Pablo? Hostia, ás 10. Ás Non sei 10. se ás 9 ou ás 10, non me acordo, teñería que miralo na No, convocatoria. non o Está na pon, convocatoria. No, Non non o pon pon. agora? No. Ah, vale, pero pon o 18 de xuño. Pon a partir do. Pero eu vale, tireime aí a dicir que é o 18. Seguro que é o 18. Eu levo dicindo desde decembro, pero pode ser que sexan outro día, pero a lógica dime que van ser o 18, pero bueno, xa se verá. Iso Vale. que eu espera, vou aclaralo. Que eu dixera o 18 díxeno porque é o que a mí me parece, vale? O sea, para que se confirme que é o día 18 ás 9 da mañá, que é o que dixen eu, hai que esperar que saia a orde da consellería que di a que hora é a presentación e que día, vale? Tamén falan do 25, sí, eu falei aquí tamén do 25. Pero xa expliquei o tema ese e non vou volver a explicar o 18 ou 25, vale? É dicir, se ao final son unha especial do 18 e outro 25, non pasa nada. Ídelo saber antes de tempo, cando a consellería o publique, vale? Contádeme da presentación. Pois nada, eu ao final na presentación é ir con calma porque ao final non é un exame, non é unha proba, é únicamente o tribunal chequea as persoas que se van presentar á oposición e se non vades á presentación xa non vos podes presentar a nada da oposición. Entonces é moi importante que vaiades ese día a esa hora, porque é o que vos vai permitir poder presentarvos á oposición. Se non vades, xa nada. Vos van ir chamando de un en un, por orden alfabético, vos van a decir o voso número de opositor, que vai estar xusto é o mesmo que aparece no listado definitivo, e vos vades a sentar nunha aula grande. E despois o tribunal vaise presentar e vai dicir un pouco cales van ser as normas da oposición. Moitas veces esa parte desas normas están publicadas na página de oposicións,
pero volvenas a repetir para a xente que non as leu, pois que as sepa, non? E despois hai como un período de aí cando rematan de falar eles, pois que abren para preguntas. Entonces aí a xente pode preguntar o que queira. Eu a verdade é que nunca fun de preguntar nada, porque ao final non sei, todo, se liches a convocatoria, liches o que publicou o tribunal e demais, pois, bueno, dentro do que cabe, pois máis ou menos sábelo, non? Este ano que ao mellor me presento de cambio de especialidade, pois si, ao mellor pregunto cando prevén facer os exames de cambio de especialidade, por se xa teñen algunha idea, que pode que non. Pero hai xente que pregunta preguntas como que eu non sei, pareceme un pouco chorras, como, por exemplo, se pode facer os exames a lápis ou a boli ou cousas así, como e todo o mundo, bueno, pois é un exame de oposición, pois hai que facer a bolígrafo e que quede constancia, non? Entonces, eu creo que o da presentación, pois tampouco hai que ir, porque como verificas que estás, pero tampouco che aportan así moito máis. Si, eu penso o mesmo. De feito, o que falábamos nós, de se teñen dúdas, que esperen a ver se alguén as pregunta, e despois se ves o que tal, pregunto eu, porque eu penso que, bueno, se faz así unha pregunta o que dis ti, Alberto, un pouco tonta, por así dicirlo, lápiz ou boli, o tribunal vai te fichar e vai dicir, ui, este xa se vai acordar da túa cara cando vayas ler ou tal. Entón, eu creo que na presentación intentar pasar desapercibido, escoitar atentamente como é, ver se o tribunal é así serio, máis simpático, que vea tal, que tampouco que vai influir moito, pero sí que che dá un pouco máis de tranquilidade se ves alguén que che está dando sorte, ánimo ou tal. Pero, que di Alberto, eu iría á presentación, que a idea de coñecelos, de escoitar o que din, aínda que o traballo previo de ler todo é de cada un de nós, pero, bueno, eu non preguntaría. Normalmente, eu sí que preguntaron, hai que escribir os títulos dos temas, tal. Non preguntaría nada, vamos. O que di Alberto, escoitar e calar, basicamente. Vale. E despois da presentación, iba a dicir na maioría de especialidades, pero creo que en todas non. Bueno, non, en todas non, pero en case todas, a continuación desa presentación é a primeira parte da primeira proba. Digo primeira parte da primeira proba porque a primeira proba ten dúas partes, práctica e teórica, os temas, e a segunda proba ten dúas partes, programación e unidade. Entón, estamos na parte práctica. Aquí vou empezar por Alba, porque vin no Instagram hai un consellos para o suposto, así que, por favor, Alba, contanos para as persoas do corpo de mestres que nos estean vendo eses consellos que ti moi ben das para o suposto. Nada, eu basicamente, cando teñades o suposto, o meu consello é que leades de arriba abaixo todas as preguntas, porque se empezades a contestar a primeira, vades estar saberei o resto de que vas, saberei contestar, entón léelas todas, aínda que vexas que algunha é complicada, que che preguntaron por un programa que non sabías, que a veces pasa, unha metodoloxía que non coñecemos, non pasa nada, xa pensarás neso cando chegues a esa pregunta, e ir contestando unha a unha. E últimamente en primaria, bueno, sabedes que na páxina do Xunta das Oposicións teñen os exámenes colgados en primaria, os enunciados dos supostos, e incluso este ano algún subiu as rúbricas, entón podes botar un ollo para saber, sobre todo, se o primeiro ano, pois ter idea de como son os supostos, pero este último ano o que están facendo é preguntas moi concretas que non teñen unha contextualización común, siquera. Moitas academias ou preparadores recomendan facer unha contextualización de todo, falar de legislación xeral. Entonces, eu eso non o recomendo, porque as preguntas algunha estás en sexto de primaria, outras estás en primeiro e outras estás en terceiro. Entonces, coller cada pregunta e contestar concretamente cada pregunta coa legislación. Para todo, poñerlle con que legislación se sustenta esa resposta para que eles vexan que non os sacastes da manga. Despois, se hai preguntas de intervención educativa, que son as máis longas, e a veces os supostos son para facer en 2 horas e andamos co tempo xusto e non sabemos se nos vai dar tempo ou non, o meu consello é que desde a casa teñades preparado xa un guión para ese tipo de preguntas. Pois, eu que sei, falar dos obxectivos, competencias clave, falar de como avaliar, metodoloxía, agrupamentos, recursos, bueno, ter como un pequeno guión que aínda outro día non está, me dixeron se podía publicar un guión, vou no preparar esta semana e subireino. Entón, así ter como algunhas preguntas que podades preparadas. Que pasa se hai algunha pregunta que non sabedes de que vai? Porque pasa, a nós este ano preguntáronos a composición do claustro, dunha mesa electoral dun claustro extraordinario para renovar un profesor no Consello Escolar. Pillounos por sorpresa a todos e non sabíamos. Basicamente, pusemos a legislación e intentamos contestar como podemos. Non la deixamos en blanco,
pero, bueno, sabemos que esa pregunta pois, non vai ben, pero intentar que non nos agobie para pasar, sabedes? Eu esa pregunta non a contestei ben, e saquei a plaza, quero dicir, por unha pregunta de 10 ou de 11 non vai pasar nada. Entón, nada, basicamente eso, no suposto, legislación, todo moi concreto, tranquilos, para min, ao final, cando che din responder conciso, sí, hai que responder o que nos pide, pero temos, a veces, se te piden cales son os requisitos para facer unha adaptación curricular, se lle pos só os requisitos e non defines o que é unha adaptación curricular, podenche penalizar se outra persoa o fan, porque ao final xa non é só a súa rúbrica, eles van comparar o que dixeron outros opositores previamente. Entón, intentar dar as respostas os máis completas posibles, que estean enriquecidas, que teñan legislación, para que eles na súa rúbrica pois, puntúen o máis completa posible. E, bueno, desto, senón, xa o que dixo Pablo, no Insta está o Reels colgado con todo, e senón tamén calquer cousa, preguntadesme ou tal, e eu xa vos digo, sei de primaria, algo da especialidade de PT, porque estuve mirando há 2 anos, pero, bueno, calquer cousiña tamén vos digo sen problema. Ti, Alberto, que lle dicimos a esta xente? A ver, lóxicamente, Alberto de secundaria vai centrarse na súa especialidade, que é matemáticas, pero, bueno, en secundaria todas as especialidades teñen unha parte práctica que ou son problemas ou son comentarios ou a maioría coinciden niso, así que... Claro, incluso se non sabedes como será a vosa parte práctica da vosa especialidade, o que tedes que ir é directamente á convocatoria, non sei que anexo é, pero nun dos anexos ao final de todo aparecen en que consiste a parte práctica e incluso tamén na maioría delas canto tempo será o máximo para facer esta parte práctica, vale? Que pode cambiar entre unhas especialidades e outras. Normalmente en secundaria o máximo suelen ser 3 horas, pero podería cambiar en función da especialidade, vale? E aí podes ver pois cal é cada un dos casos prácticos, que é o que se teñen que cinguir o tribunal cando vos poña a parte práctica. Importante, pois imaginadevos que é unha especialidade secundaria con 3 horas para facer a parte práctica e o que vos van a dar en principio son 2 opcións, vale, de proba. Entonces tedes que gastar, pois eso, 5 minutos, como moito 10, en ler ben as 2 opcións e escoller cal desas vades a facer para facer a mellor parte práctica posible, non? Xa que, pois, se sabedes de unha 4 ben e doutra de 4 de 10 e doutra 2, pois collede a de 4 e despois iredes intentando ir descifrando pois o resto, non? No caso de matemáticas, que entendo que será tamén no resto, é que o que tedes que facer é a mellor parte práctica posible, non é que te teñades que facer unha parte práctica de 10, porque é imposible, polo menos en matemáticas non che dá o tempo necesario nesas 3 horas para facer todos os exercicios, sempre quedará algún sen facer. Entonces, o que tedes que facer é o mellor posible en comparación co resto de persoas que se presenten no voso tribunal. Entonces, para eso, facer primeiro os exercicios que sepades como se fan, dedicarlle o tempo necesario a eses, se hai algún que vos atascades, eu o que faría sería pasar o seguinte e avanzar nel, e ao final, pois, neste tempo que vos sobra ao final, pois retomar algún que vos quedara pendente para poder ir rascando pois un poquiño máis nesa parte práctica, non? Entón, eu creo que é importante pois ter un pouco a partir de exámenes de anos anteriores e a partir das rúbricas ver un pouco modelos de exames que non teñen por que ser iguais porque cada ano o tribunal ou o presidente correspondente pois elaboran o examen, pero sí que vos dará un pouco unha idea de que cousas se preguntan e como se preguntan, non? E como poder traballalas a partir de aí. Entonces eu creo que vos pode axudar un pouco ver eso e incluso se hai algunha editorial que ten publicados pois, os exames resoltos, por exemplo, matemáticas sí que hai de toda España exames de oposición de profesorado resoltos, pois sempre vos pode axudar á hora de preparar o caso práctico. E despois desta primeira parte da primeira proba, ven o xantar, que parecerá unha tontería, pero que facemos con ese xantar? Xantamos aí de colegueo, cos compis, ímonos pola nosa conta, tendo en conta que estamos fora da nosa cidade, se na nosa cidade, pois entendo que iremos comer á casa, non? Pero se estamos fora, como xestionamos aí esa hora de xantar? Que igual parece unha tontería, pero igual non o é. Que me contas, Alba? Eu nos 5 anos que fun fixen de todo. Entonces, así, máis ou menos, no, ao principio quedábamos os da academia para comer, error, porque por moito que che diga, non fales do suposto na hora de comer, acaba salindo, estás comendo e dis ti, non falamos máis. Pero na pregunta 2, ti que pusestes, tal. Bueno, ao final sempre acabas falando.
Despois outro ano dixenlle a meus pais que viñeran eles bueno, son dun poblo de cerca de Finisterre, que viñeran eles a Coruña comigo, comí, e como eles de oposicións tampouco se enteran moito, pois non iba a falar con eles, claro. Entón, ben, pero poñame moi nerviosa, porque vía todo o mundo ali repasando, eu ali con meus pais, que non sabía. Este ano xa fixen nada, todo diferente. Fomos unha compañeira, mas eu salimos do exame, fomos ao Marineda de compras. Entón, aí sí que me olvidei da oposición, esa hora comín e despois fun ao Primar e tal, comprei algo de tal, xa hora fun ao examen e aí sí que non tuve tempo para rayarme a nada. Entón, o meu consello é que non vos rompades a cabeza co suposto de fixen ben esta pregunta, fixen tal, porque ao final vai che dar pensamentos negativos para facer o tema. Entón, ao final nunca se sabe, porque podíachelo facer, a mí pasou un ano, de que fixen un suposto e fun a máis feliz do mundo, porque dixen, bueno, suposto bordadísimo, chamei a preparadora, díxome de 10 estás tal, fun o tema toda segura, e saquei un 4,99 no suposto, esa non pasei. Entón, por eso vos digo que as ideas que se levan no suposto vai depender do que fagas ti e do que faga o resto, eso non o vamos a ver hasta que salgan as notas. Entón, a hora de comer, disfrutar da comida por aí, e despois o tema como se foran días diferentes e exámenes diferentes. Tú que? Eu, Como vemos? no caso de matemáticas, o bo Bueno, que claro, tiñamos, bueno, tedes era outro día, claro. 2 días, claro. Entonces, hai xente que non lle gusta nada, decir, que teñas os exercicios un día e o tema outro día. Nós tiñamos normalmente exercicios o sábado e o tema ou luns ou martes, e o luns era festivo. Entonces eu a verdade é que preferíao, porque entre o día dos exercicios a día do tema, pois podías mirar algo así en plan de relax, en plan solo repasar pois os 2 temas ou 3, Vas así un máis pouco centrado relaxado. tamén ao exame, claro. Claro, máis descansado, decir, é un día pola mañá, non tes toda a presión da mañá de facer o práctico. Entonces tiñamos un día, o sábado, exercicios e o luns ou martes, en función se houbera festivo, o tema. Eso, pois 15 días antes, 20 días antes, cando se sabe o lugar, xa o propio tribunal publica se vades ter os exames o mesmo día ou días diferentes, vale? Para poder organizarvos. Entonces, por eso non vos preocupedes. Entonces, a verdade é que eu preferías telo en 2 días e non ter ao saltar aí no medio un pouco as prisas e con problemas, vale. Había aquí algunha das túas preguntas que tiñan que ver co de antes, que preguntaban se os exercicios con máis valor son os últimos, que é mellor, comezar por orde ou comezar polos últimos? Eu comezaría polos que sepades facer. Se os Claro. últimos son de máis valor e non os sabedes facer, non lle dediquedes a eses. Empecedes polos que sepades. Se tedes algún de máis valor que sí que sabedes facer, pois adiante, con eses a tope. E despois preguntaban tamén quenes son os encargados de pôr o examen e como fan. Pois depende do tribunal. Hai tribunais que se organizan entre todos os tribunais os presidentes, hai presidentes que lle piden os vogais que propoñan exercicios pois eso, fan un volumen de exercicios e despois o presidente normalmente do tribunal 1 pois fai un sorteo deses exercicios e colle un pouco de todos, depende un pouquiño de como se organice cada tribunal. Correcto. Despois do xantar, pois, ven a segunda proba. Nesta segunda proba, a ver, xa falamos algo do número de temas que se deben levar para ter altas posibilidades de que che caia unha bola e todo isto. Entón agora ímonos centrar nalgo que moita xente pregunta, que é o de poño bibliografía ou non poño a bibliografía. E había outra cousa, eu penso que hai outra cousa. Non, Alberto, non se me está olvidando algo aquí. No, pero eu, ahora que Teño a a mí, sensación de que se me queda algo aquí. Bibliografía e algo máis. O Pero, número bueno, de a temas, bibliografía. publicares ou cousas así. no, Eh? pero eu ahora que me acordo tamén podíamos falar de cando che preguntan se queres salir voluntario para elegir bola. Tamén, é verdade. Fala, Alba, O fala. sorteo, o Dalle sorteo. pa Bueno, diante. eu son a típica que cando viñan en plan, a ver, voluntarios, eu sempre quería levantar a man, pero non tiña as narices nese momento, e ao final dicían que vai a outro, que vai a outro. Sí que me gustaría por tantear, en plan, realmente como fan, ver se sacan bolas, e, bueno, tal, pero nunca non tuve a valentía porque era como, boa, se pasa algo, vame fichar, xa, sempre tiña medo que me ficharan e por algún motivo que me iba a coller manía. Entón, eu pasar desapercibida, sempre tiña esa aí na cabeza. Pero, bueno, sí que, se son de primeiro ano, teñen que saber que escollen a unha persoa por tribunal para sacar unha bola, entonces, nada, salen a bola. A única ventaja, pero sí que eres o primeiro en saber que tema sale, pero ao final tampouco poden escribir hasta que escribimos o resto. Entonces, nada. Pero, bueno, nada, simplemente comentar ese detalle. E despois do da bibliografía... Espera, Alba, porque me acordei cal era a segunda parte. Era bibliografía e índice. Vale.
Era o índice. Vale, pois mira, primaria, eu falo de primaria que é o que sei, bibliografía sempre, porque na rúbrica que teñen, que de feito están colgadas, sí que aparece bibliografía, puntúa creo que 0,25 bibliografía e 0,25 conclusión. Entonces, hai que poñerla, senón se perdes 0,25. O meu consello en canto a bibliografía de temas, non hai que estudiarse 3 autores por tema. O meu consello é que fan unha lista comodín, pois, eu que sei, un de educación, un de ciencias, un de lengua, un de mate e tal, entón os 5 temas de mate xa levan todos os mesmos autores, os de lengua tamén, entón ao final estudias unha lista de 6, 7 autores. Entón, é como para sempre ter ese apartado coberto. En canto ao índice, eu, por exemplo, na introdución non escribía o índice por puntos, porque a hora da lectura era un follón ter que ler 1.1, 1.2, entón o que facía era redactado, pois vamos comezar co punto tal, o subepígrafe, non sei que, pero este ano, por primeira vez, no tribunal, dixeron, empezade lendo a introducción, pero non leades índice. Entonces xa non se fixo lectura de índice, non sei por qué, pero xa nos mandaron directamente sin índice. Entón, ao final, penso que algo tamén depende do tribunal, personal de cada un. Eu é por organizarme, xa o facía como para saber que tiña que tocar todos eses puntos. Un pouco continuando co que decía Alba do sorteo, normalmente sortease no Tribunal 1, vale? Bueno, en primaria supoño que sortease en cada localidade, non? Que se fan as probas. Pero, entonces, se sortea no Tribunal 1 e vai unha persoa ou un par delas representantes de cada tribunal ao sorteo. O que fan despois cada tribunal é pois, poñer en grande pois, nunha pizarra, nun proxector ou así, tanto o número de tema como o título do tema, vale? Por eso non vos preocupedes, non tedes que saber que o tema 50 corresponde con tal tema, non? Vai aparecer o título do tema. Incluso eu algún ano e o tribunal repartíache o título dos 75 temas e eles puñan o número, pero xa che daban unha fotocopia cos títulos de todos os temas, así que tampouco é necesario ter establecido unha cousa con outra, vale? Que falábamos, índice, bibliografía e preguntaban aquí tamén aplicación didáctica. Eu índice faría sempre, non sei se índice ou esquema de contidos a tratar. Por qué? Porque che axuda a non esquecer ningún apartado do que teñas que contar, non? Eu o que facía sempre cando estudiaba os temas era ter un esquema, decir, vale, pois teño que tratar este apartado, este apartado, este apartado, para que cando estés elaborando non se che esqueza nada do importante, vale? Que despois algún apartado non o desenvolves tanto como tiñas preparado, non pasa nada, pero que se che esqueza un apartado podes ir, pois quedar o tema un pouco máis floxo. Por eso sí que entendo que o esquema é imprescindible. E despois o da bibliografía, sí que o mirei algunha vez, como decía Alba, de algúns libros comúns para diferentes temas, pero despois non sei se cheguei a poñer un libro ou non sequera, e tampouco me parece en secundaria tan importante. Poden avaliar, o tribunal sí que pode darlle pois, na rúbrica, pois eso, 0,25 dos puntos. Entonces, se vedes que hai rúbricas de outros anos e que sí que avalían, pois miradevos algún tema, algún libro concreto para poder poñer na bibliografía e poñédeo. E despois eu creo que a aplicación didáctica tamén me parece bastante importante, porque liga, por un lado, que vedes cal é o tema con a relación que tedes coa vosa futura profesión de profesor. Entonces, pareceme importante que establezades pois en que cursos ou de que maneira pódese traballar ese tema, pois seguramente moito máis sinxelo, pero en que temas son cursos van relacionados co currículo, vale? E Iso que despois aquí acaba... sí, Acaba. ti Pablo. Ana, No, ia que vi dicir... aquí te preguntei sí, eso, o de Ana, O de Ana? Sí, que o da vos Ah, preguntou legislación. o sí, da legislación, home, mm, se te sabes o número de doga e data, pois polo, Claro, pero é que joder, eu nunca eu estudiei poñería eso. Real Decreto 276/2007 e xa está, ou a Claro, orde eu do... ponía sí. bibliografía e referencias legislativos, pois orde 8 de setembro de 2000 tal, xa Sí, está. sí, pois No. se non Pero podes é que ainda tolear. nunca mirei o de doga número, de feito li na hora e dixen, ai, mi madre, nunca mirei o número dos dogas, va. Ya. E pois, o que ia dicir, o que estaba comentando Alberto agora da aplicación didáctica ao currículum, que iso xa hai moitos tribunais que nos criterios de avaliación os días antes do exame xa o poñen na páxina web. Na miña Mm. especialidade, por exemplo, nos últimos anos xa o poñían. O ano que aprobei eu poñía o de feito.
Ben, pasamos agora, esta pregunta é para Alberto porque quere comentarvos aquí algo sobre a parte práctica e os temas que é máis importante en función da ponderación, porque non ponderan igual. Entón isto, como Alberto é de matemáticas, eu e Alba imos escoitar a Alberto e desconectamos aquí. Non sei como vai en primaria, pero entendo que vai igual, que o 60% da nota Sí, é a vai parte igual. práctica e 40 o tema. Entonces, se vos imaginádevos na nota final da primeira proba, 6 puntos van derivar do voso exercicio práctico, que é o primeiro exercicio, e 4 do tema, por moito que estudiedes moitos temas, como moito vades sacar un 4. Entonces tampouco eso vos vai a permitir pasar a segunda parte. E despois tamén é imprescindible, que tamén aparece na convocatoria, que é necesario ter un mínimo de 2,5 en cada parte para poder facer media. É dicir, se vos sacades, por exemplo, no exercicio práctico un 10, pero no tema sacades un 0, a pesar de ter 6 puntos e pensar que podedes pasar a segunda parte, non pasaríades porque no tema non chegades ao mínimo de 2,5, vale? Entonces, que é importante? Pois, por un lado, facer o mellor práctico posible, eso sen lugar a dúbidas, porque canto mellor fagades o práctico, son máis puntos para poder pasar a segunda proba, e despois que o tema non vos saia mal. É dicir, o tema intentar facelo tamén o mellor posible, pero que non vos saia mal. Onde vos xogades máis é na parte práctica, pero o tema pode axudar a que ao final decante a balanza e que pasedes, vale? Entonces, se vos facedes un exercicio práctico que non estades moi contentos, pois o mellor sacades un 4, pero despois, se sacades un 4 no práctico, teredes 2,4 puntos, pero se sacades un 10 no tema, serán 4 puntos máis. Estaredes na primeira parte cun 6,4, polo tanto pasaríades. Entonces é necesario que o exercicio práctico saia o mellor posible, se non se aproba non pasa nada, hai marxen, e despois o tema, que dentro do que vale, que son esos 4 puntos, pois que compense un pouco co exercicio práctico que fixerades, vale? Entonces un pouco esa é a idea. Bueno, acabou a primeira proba, pero hai que lela. É dicir, isto é probable que alguén que este vendo este vídeo se entere agora mesmo de que ten que ler os exames, porque a xente que non lea a orde, pois isto non o vais a ver, a non ser que vais a unha En academia ou algo matemáticas así. non. Bueno, xa, en matemáticas non hai que ler, pero tedes que ir hasta ali igual, non? Temos que ir ata ali a abrir o sobre, sí, que é unha cousa Abrir moi o sobre. surrealista. Pero bueno, en matemáticas non se lee, pero en primaria sí que se lee, entón agora, xa que antes falou Alberto, agora toca a Alba. Sí, no corpo de mestres, creo que en todas as especialidades hai que ir convócanche a lectura, non vamos todos xuntos, porque sería unha tolería, pois poñen... Si que o que fan é no día do exame, mándache escribir por fora do sobre cantos folios escribiches. Que parece unha tontería, pero se alguén foi solo firmar e son 0, pois xa poden calcular canta xente lle vai levar pola mañá a lectura ou pola tarde. Entón, nada, convócanche na lectura, imagínate as 10 da mañá vas e esperas ali hasta que sea o teu turno. Danche os 2 sobres tal cual ti os mandaste os destes pechados, tes que abrilos e comezas a lectura. Moitas academias ou preparadores a mí sempre me dixeron, en plan, tes que presentarte, eu aparte era en plan, son Alba Vieites Stón, estou aquí para proceder á lectura do tema. Entón empezaba, non? Pero depois, claro, cando chegaba ali era como un pouco absurdo porque me dicían, Alba Vieites, sí, pois cando queira pode comezar. E dicía eu, agora vou dicir que son Alba Vieites, se xa me acaba de dicir. Eu vivía como... Entón era como, ai, el guión, e agora que fago? Entón xa empezaba en plan, vale, vou a proceder á lectura do suposto. Entón empezaba, non? Pero bueno, o meu consello primeiro é si que intentar, que parece unha tontería, se sodes chicos e tedes o pelo corto, non, pero se sodes chicos, levar a cara despejada, porque a verdade que estar lendo co pelo así diante non queda ben. Si que practicar a ler mirando o tribunal, sobre todo para ver, bueno, hai de todo, pero no meu caso había xente que anotaba, que o vías que tal, tamén había o que estaba co móvil mentras ti estabas lendo, non? Entón, bueno, saber que iso pode pasar, que non vos poñades nerviosos, non quere dicir que este co móvil que é porque ti que digas non sei se interesante ou non, tamén hai que poñerse na súa situación. Están escoitando 200 persoas ler o mesmo tema ou o mesmo suposto, entón para eles tamén é aburrido.
Entón, nada, ler tranquilos, sí que eso é algo que se pode practicar na casa, facer un simulacro dun suposto ou un suposto normal e practicar a lelo, intentar lelo con calma. Non sei, bueno, supoño que saberán que teñen que ler tal cual, de feito avisan de que non podedes inventar nada, nin ten que ser tal cual o que escribichedes. Incluso algúns tribunales agora o que están facendo é poñerche unha cámara enriba do exame para eles ver no proyector que ti o que estás lendo é tal cual o que está escrito e non te vas a inventar nada, porque o mellor podes cambiar algo, que sei, estes non aproba o Consello Escolar, era a proba, e ti dixo ali, quito yo non yo leo, e xa está. Pero bueno, sí que hai que ter cuidado con eso. Pero nada, basicamente ler tranquilos, levar unha botella de auga que sí que deixan, porque ao final vas a estar lendo sobre 45 minutos ou 40 minutos seguidos, e sí que se seca a voz entre os nervios e tal. Co conto do COVID, sobre todo se en cidades, ter en conta que as ventanas están abertas e que co tráfico hai moitísimo ruido de fondo, entón tes que levantar máis a voz. Non sei este ano, supoño que mandarán igual levar máscara. Me Pode imagino, ser. bueno, non sei. Este ano, en teoría, non. En teoría Claro. non é obrigatorio, pero Claro, pero bueno, se levades mascarilla, porque alguén ao mellor ten que levalo ou quere levala, tedes que practicar porque hai que ler máis alto para que che escoite mellor. Entón, nada, basicamente, ler con calma, tranquilos, tedes que, ainda que sone mal, vender o tema. É dicir, que o mellor non está ben o que dicides, e vos sabedes que non está ben, pero tedes que venderlo como se estuvera ben, porque se o mellor hai alguén que non está atento 100%, pero che notas a seguridade, pois non se dá cuenta. Sona mal, pero a veces Correcto, hai que correcto. vender. Entón, nada, basicamente eso, ir con calma, é unha lectura, ao final o exame xa está escrito, a veces sí que pasa, por exemplo, eu, cada pregunta que vos dixen antes do Consello Escolar, que sabía que non estaba ben, pero que a escribín, en ese momento é como, Dios, vou ler algo que sei que está mal, pero da igual, intentas lelo da mellor forma posible. E nada, con calma, lectura, que ao final está todo feito, e intentar levar a mellor impresión para o tribunal. Eu, con respecto a isto, vou dicir algo que é de perogrullo e que é moi básico, pero que seguramente que hai moita xente que non o vai facer. Eu, nada máis entrar pola porta, eu saúdo. O sea, digo hola, bos días, ou hola, boas tardes, ou tal. Estou convencido que hai moitísima xente que non, polos nervios ou que sexa, tal. Pareceme que che pode dar incluso máis seguridade polo feito, pois, eles valles gustar, vanche responder, tal, e entras como xa máis, non sei, máis E tamén preparado hai ao que tens que facer. En primaria tamén hai a dúda, que a min preguntan a veces, leo de pé ou sentado? A ver, iso é personal. Moitas veces, a mí, por exemplo, este ano dixéronme, séntate aí. Entón, eu sempre me leo sentada porque se estou ali pasando os folios, a marcha un folio, bueno, xa me poño nerviosa máis. Pero hai moita xente que prefiere ler de pé. Ao final nadie che di como tes que ler, como Sí, máis cómodo te sintas. eu penso que iso é decisión de cada un. De todas Claro, maneiras, a min non sei, eu lería sentado, pero despois exporía a programación en unidade de pé. Que hai moita sí, eu xente, tamén, despois xa falaremos, que hai xa, eu sei de xente que suspendeu por expor sí. sentado na mesa do profesor. Vale? Claro, pero Porque que xa dan iso a imagen pos de yo, profe. estou adiantando o tema, pero xa que saiu, pos yo a web ao tribunal, o sea, é que é acabar a túa intervención e van dicir, mira, ti na clase estás así todos os días, porque mi madriña, é que cho Se van xa vas soltar cansado seguro. pa programación, imagínate para dar clase, claro, Pois porque iso. era moi alto. Vale, había un par de preguntas por aquí de se é recomendado ler o índice ou saltar directamente a introducción. Eu preguntaría ao tribunal directamente, sí, é eu, dicir, eu o tamén. tribunal que vos diga nese momento, decir, mira, pois teño un índice, queredes que o lea? E xa vos va a decir eles, pois sí ou non. Eu creo E que non. despois tamén preguntaban de se A o de tribunal, Pablo corríxeme, non te fíes. no momento da lectura, é dicir, que non o van a revisar logo, non. Eu creo que os tribunais, aparte do Revisan, que revisan. leas, tomarán notas e despois mirarán todo o Sobre que todo sobre todo se hai se dúbidas. teñen dúbidas, lóxicamente, entre ti e outra persoa van coller o teu exame, o sea, está máis claro que auga. Sí, nos este ano desde a lectura, en plan, acababa eu ás 12, hasta as 12:30 non chamaban a outra persoa. Estaban, non sa eu creo que revisaban os exames. Sí, sí, sí. É o lóxico, é dicir, eu penso que calquera que estivese nun tribunal, pois, se lle ocorría, mira, temos que dar un tempo despois porque temos que revisar Claro. Ou o exame. imaginadevos que se vades todos seguidos, o tempo pode ser o final da xornada ou pode ser Sí, o claro. último día despois dende que todo o mundo leo, pois tardan 3 días en sacar as notas, pois poden eles estar revisando todos os exames coas notas que tomaron no momento que lestes, así que non vos creades eso.
Vale, pois despois disto de ler, o seguinte que queda é esperar pola nota, e cando vemos esa nota de que pasamos á segunda fase, fixadevos na cara de Alberto e de Alba neste momento, que estou dicindo de pasar á segunda fase. Pasamos á segunda fase, e entón nesa segunda fase hai que entregar méritos e programación un día que nos cita o tribunal. E hai unha pregunta que tamén se fai, todos os anos fai xente esta pregunta, que parece unha chorrada, pero que a fai todo o mundo. Porque os méritos hai que cubrilos polo menos ata este ano, non sei se este ano pode haber algún cambio con isto agora de que actualizan o expediente, eu penso que non, que vai seguir todo igual, pero bueno, en principio vai haber que imprimir unha folla da páxina web de oposicións, que agora non entredes porque non está, eu xa ensinei aquí nalgún directo esa folla. Esa folla é un PDF. E entón a pregunta que me fai moita xente é: Pablo, este PDF teño que cubrilo a man ao ordenador? Porque claro, se o cubro a man parece moi cutre, pero claro, é un PDF, se o cubro ao ordenador, como faigo para cubrir o ordenador? Entón, Alberto, Alba, que lle facemos a esta dichosa folla? Por favor. Eu cubrí na man. Moi boa letra, eso sí, pero cubrí na man. Estuve contando aí puntos, sábado tiña que contar, que eu sempre, todos os anos que fun, entreguei na escrita a boli azul, todo moi tal, pero a man. E ti, Eu Alberto? creo recordar que tamén a cubrín a man, aínda que tamén podería telo feito nun ordenador, que ao final é un PDF, podedes en calqueira programa de edición de PDFs escribirlle directamente co texto por riba e non pasaría nada. Entón non Eu creo que sexa son tanta diferencia. Eu son o friki aquí. Eu son o friki que colleu o PDF, cubreu no todo o ordenador e digo, joder, estou perdendo máis tempo que Dios, e collín, apaguei o ordenador e collín a man. O sea que ao final a todo o mundo lle digo, mira, cubro a man que vas a acabar antes e vai ir igual ben cuberto. Ao Incluso final é un guión para eles ir comprobando sí, o que incluso se queres leva varias copias que se tes algún erro ali aínda cubres ali outra vez, que non sei. Sí, incluso algunha vez eu creo que algún tribunal que a xente levaba os seus cubertos a man e tiñan algunha copia por se alguén tiña algún erro que corrixeran ali no momento ou que baixaran abaixo a fotocopialo. Ja. Sí que é verdade. Estas preguntas que estás facendo agora xa vos contesto eu. A ver, o de canto Sí. adoitan tardar en corrixir, primeiro depende da especialidade, pero bueno, ímonos poñer en especialidades pois como a de Alberto e Alba, especialidades grandes. Pois, non sei, supoño que se refire canto tempo tarden en sair as notas. Ti date conta que ten que ler toda a xente, e despois de que lea toda a xente tardan un par de días en que revisarán as notas, subiranas, non sei que, entón tranquilamente estamos falando de 2 semanas. Non sei que Eu opinades diría vos. entre 2 e 3. É dicir, aí. Sí, por aí, 2 semanas mínimo, me refiro, é dicir. Exacto. E despois que, por exemplo, se hai 3 tribunales no mismo colegio, no mismo sitio, esperan a publicalo á vez. Normalmente se publica un pola Bueno, mañá. non sei en primaria, pero en Depende. secundaria teño visto de todo, Sí, Os hai de todo. tribunales suelen esperar uns polos Sí, outros. nós en secundaria eu teño visto de todo. Teño tribunal, o ano pasado houve algún, non sei en que especialidade era, pero era algún que dicía, este xa non o publican xa máis. Non me acordo en cal, pero acórdome diso, de moita xente preguntar, por que non sabes notas do tribunal total, se xa saíron todos, tal. Entón iso... Nese tema que falamos agora da publicación dos tribunais, eu recordo no ano que aprobei, que foi o 2018, que houve tribunais de matemáticas que publicaran as notas o mércores e había que entregar a programación pois o venres, porque dende que saen as notas normalmente hai que deixar como mínimo 24 horas, pero deixan como un día máis, porque se publican as notas pola tarde, pois non vades entregar o día seguinte pola tarde, non? Entón, publicaron algúns tribunais as notas o mércores e había que entregar programacións e méritos o venres. E no meu caso, o tribunal publicou, non recordo se xoves ou venres as notas e houve que entregar as programacións o luns. Entonces, queiras ou non, eses días che axudan un pouco a terminar de facer a programación, retocala ou o que sexa. Entonces, eu creo que sempre que vaya cara máis adiante se pode ser. A pregunta esta de Ana de cantas programacións hai que entregar, xa lle contestei eu, hai que entregar unha. Pero bueno, eu, por exemplo, levara dúas, pero bueno, meu fora unha cousa moi curiosa, que fora porque eu levaba primeiro imprimín unha super chula, aí estilo libro, que era hostia, pero claro, depois cando a collí, eu, joder, isto é incomodísimo de ver, o sea, eu son o tribunal e aquí voume cagar en min mesmo, entonces digo, vou imprimir en canutillo de toda a vida. E cheguei ao tribunal coas dúas, e dixen, mira, teño esta bonita aquí, polo menos para que vira que a tiña, pero eu penso que igual, dixenlles, eu penso que igual vos é máis cómodo esta canutillo, dixen, sí, canutillo sen dúbida, entón gastei
non me acordo canto, pero entre 100 e 200 euros en imprimir Seguro. o estilo libro, virgen. E teño eu agora na casa por aí tirado en calquera lado, xa ves. Non sei, perdíme agora. No, eu co tema desa das programacións, hai algunha xente que me pregunta, podes encuadernar programación por un lado e anexos por outro? Teñen que ir todo encuadernado no mesmo volumen? Eu encuaderneiro en volúmenes diferentes, é dicir, porque ao final os anexos era case tanto como a programación. A programación son 60 páxinas, entonces eran volúmenes diferentes. Se hai alguén que quere encuadernalo xunto, pois pode encuadernalo, pero o Eu mellor uso, se vai de madre. eu fixen os Entonces, xuntos, mm. Mm. E Eu despois, tamén o fixen xunto polo simple sempre digo o mesmo, polo simple concepto de anexo. O sea, anexo é Sí. anexo. Entón eu por iso o fixen xunto. E eu tamén porque de anexos levaba pouquiña cousa tamén. Claro, eu tamén eran separados, pero dentro do mesmo libreto, por así dicilo. A miña programación, a formato de entrega e demais, está colgada no Discord, que subira como fixera a maquetación, incluso a portada e demais. E unha cousa que sí que traballara era o tema da maquetación, que fose unha maquetación un pouquiño diferente, que non fose igual que todo o mundo. Vale, hai cousas que sí que teñen que ser igual, pois tipo de letra, interlineado, estas cousas nas 60 páxinas teñen que ser todos igual, pero mellor poñerlle un borde relacionado coa materia, o número de páxina depende como o xogues, como é a portada, é dicir, creo que estas cousas tamén lle dá un pouco de diferencia con respecto do resto. Entonces, eu eso, fixen como o meu deseño e despois hai que imprimila a unha cara, que eso sí creo que sí que aparece recollido Sí, é na que acabo de Porque noticia. ler aí, se a unha ou porque dúas te fotos clarita. porque vos adiantastes, porque eu esa persoa lle dicir, non che vou contestar, comprobo ti na orde. Porque ven na Ah, orde o de imprimir unha cara ou dobre cara, igual que veñen moitas outras cousas importantes pa vosa futura praza, así que lede a orde de que convoca as oposicións, Sí, máis ben que porque podevos levar unha hora, non vos vai levar máis. pasades a primeira parte por non ler eso, non levar un interlineado, non levar tal, podes estar eliminados do proceso. E ao final, mm. e ler eso é cumprir o Word según esas características. Vale, xa que estamos precisamente falando xa da programación, xa estamos no punto da programación, preguntan aquí pola portada da programación. Eu supoño que aquí Alberto Alba ides dicir seguramente cousas totalmente distintas, porque eu polo menos teño visto programacións de primaria ou de infantil que as portadas, madre mía, igual me equivoco e Alba di DNI, nome e nada máis, pero bueno, non sei que opinades da portada, Alba. No, na nosa si, bueno, solemos poñer algo vistosas, eu diseñabas con Canva, en plan, co título de tal, e despois si que abaixo un cuadro con Alba Vieites, tribunal tal, DNI tal. Pero bueno, si que buscabas que sea un pouco vistosa a portada. Pero bueno, tampouco, non creo que sea, si que se van fijar que se posa a típica plantilla de Word, pois tal, pero tampouco creo que comparen unha programación polo diseño da portada. Ou Alberto, espera, ti a porque a portada? miña estaba ben. Eu a miña Básico, portada non, tampouco. supoño. Bueno, claro, a tua No, portada tampouco. era hostia. A miña portada tampouco graveina fixena en cartón e gravada coa láser, puse programación didáctica o curso e o meu nome, pero é dicir, quería facela un pouquiño, compartina por aí polo chat do Twitch, por se queredes vela, que está en Google Fotos, como iba encuadernada e demais. E o que facía era despois era como un cuaderno que se abría e dentro tiña como os dous volúmenes, tanto de programación como de anexos. O que fixen para o día da defensa era imprimir despois unha copia en formato libreta, é dicir, en vez de imprimir en A4, imprimino en A3 e a dobre cara. Isto non era o que entreguei ao tribunal, que era esta programación impresa unha cara en A4, pero foi para que se algún membro do tribunal o día que expoñía quería consultar algo, en vez de ter só unha copia, pois que puderan ter unha copia cada un. Esas copias despois da presentación devolvéronmas todos. Entonces o que fixen foi regalarllas os amigos que viñeran a ver a exposición. Porque eles non querían quedar con ela, é dicir, era como, bueno, é un traballo que fixeches, pero nós o que estamos valorando é este documento que entregaches. Entonces, eso, eu creo que sí que é importante ter algo que distinga, non só o nome e a especialidade, senón, bueno, pues un debuxiño ou que sexa, é dicir, algo propio. Vale, con respecto á unidade, antes da unidade de defender a unidade, hai unha hora de preparación ou, bueno, de preparación ou de rascar a barriga, do que a vos parece mellor. Entón non sei que consellos lle podemos dar á xente con respecto a esta hora que hai para preparar a unidade didáctica, Alberto.
Pois eu creo que, primeiro, xa antes de chegar a esa hora de preparala ali, eu faría na casa presentacións de proba. É dicir, que vos podan escoitar xente, é dicir, non teñen que ser xente de educación, pode ser os vosos pais, os vosos irmáns, quen sexa, os vosos amigos, que non teñen nada que ver con profes, e que lles expoñades, por un lado, a programación, que vai ser tal cual a expoñades Bueno, o día digo da... eu, Alberto, se son Sí. profes mellor, ¿no? O sea, se tes compañeros no instituto, Bueno, é dicir, non eso sei. sí, pero Pero a veces non tes depende. dispoñibles. Os meus, por exemplo, estaban tamén opositando, xa tiña abondo co seu. Claro, entonces depende Ah, tamén eu, con que eu xente refírome contes. porque eu estiven en varios centros e houbo xente que me dixo poderías poñerche a miña pregunta? Eu, si, home, podesme expoñer. Hasta fun a algunha casa por aí particular a que me expuxeran a programación. Claro. Entonces, digo eu, se és profe, non, o sea, non sei, porque eu... Bueno, estou falando eu que estou pensando agora que lles puxen á miña parella como unhas 50 veces. Vou calar mellor. Siga, Sí, Alberto, Por sigue. eso, e non era profe, Correcto, así que... Sí, correcto, correcto. É dicir, que ao final, incluso o que podes facer tamén é expoñerlle a alguén, gravalo en audio e despois escoitalo vos, sabes? Que tamén vos axuda en plan, pois isto que dicen non teño que dicirlo así, teño que dicirlo de outra maneira. Eso tamén depende como fagades cada un. Eu son incapaz de aprenderme un texto escrito a ordenador de primeiro ao final, non sei se Alba, no, pero eu son eu incapaz. ao final teño que saber que teño estes puntos e vou segundo a marcha, pi, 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 pi. Exacto. Entonces eu sabía os puntos que tiña que tratar e de facer unha proba agora a facela pois unha hora despois non me quedaba exactamente igual. Cada vez eu sabía os puntos a tratar era o que contaba, non? Entonces, que facer durante esa hora? Pois ti xa traes eso preparado, que é a programación que vas a defender, que son 20 minutos. E despois teñas 15 unidades didácticas que vas a ter pois media hora para defendelas. Entonces, eu o que faría é que as unidades didácticas facer o máximo posible que sexan semellantes entre sí, é dicir, ter unha mesma estructura, porque vos, igual que a programación, preparastes unha presentación pechada, pois nas unidades didácticas igual, presentación pechada. E que cal é a diferencia? Pois os contidos que traballedes, pois os recursos que empreguedes e demais, pero dentro do que cabe, pois eso que pode ser diferente. E despois, eu o que fixen tamén foi para cada unidade didáctica levar algún recurso manipulativo, algunha cousa que poder mostrarlles. Entonces, que fixen durante esa hora? Pois preparar esos recursos manipulativos. En vez de estar de brazos cruzados, un pouco aburrido, porque a programación xa tiña preparada e a unidade pois iba a seguir o mesmo esquema, pois preparar esos recursos manipulativos e preparar tamén o guión, que tes que entregar cando defendas, un guión en A4 por unha cara, pois levaba parte impreso e parte que fixen eu a man. Hai tribunais que che din que tes que facelo todo a man, iso depende do que vos diga o propio tribunal. Eso pasoume a min. Eu levaba o ordenador e tiven que pasalo a man ali. Eu igual, este ano mesmo. Eu máis ou menos pola liña de Alberto. Nesa hora é o que di el, xa tes todo máis ou menos machacado, entón o que levaba era recursos materiais, en plan postos unidade 1, unidade 2 nunhas bolsas, entón sacar, se me tocou o 5, todos os materiais do 5, que ainda así eu non era a típica que levaba 20 materiais para cada unidade. Intentaba que os materiais foran comuns a todas as unidades, pois unha maleta porque estamos nun proxecto de ir polo mundo, pois xa me valía para todas as unidades. O xogo este, bueno, tiña adaptado da Among Us, que estaba moi de moda o ano pasado, pois xa me valía para todas as unidades. Entonces, un pouco así. Entón, nesa hora, sí que a hora é suficiente. Eu, para min, o tempo, é dicir, alimenta moitos nervios estar ali, pero, bueno, preparar todo e esperar a que che chamen. O que dicía Alberto de expoñer diante da xente, eu outros anos non o fixera, este ano sí, eu metín a pata de que eu facía, ensaiaba, imaginadevos, 2 veces pola mañá e 2 veces pola tarde. Eu tuve case unha semana para preparala e tuve que ir buscar pastillas porque estaba fónica. Tanto ensaiar xa non era capaz de falar. Entón era en plan, a ver se tanto ensayar, chego ali tal, bueno, hai unhas pastillas, eu eran naranjas que eran para xente que fai exposicións oradores, é moi ben, Hostia. xa non me queda. Sí, eu fui á farmacia e dixenlle, por favor, que me queda fónica, estas te van moi ben, é perfectas. Eu sí que tiña medo, o que dicía Alberto, dicirlle aos meus pais, dicirlle aos meus amigos, non se enteraban de nada. Entón eu sí, chamei a miña nai e dixenlle, mamá, ven, tal, vale, vou, e apareceu o pai, que o meu pai, a ver, ten primaria, creo que non ten nin a eso, e dixen, que vai vir este home aquí a escuitarme falar que non sabe que. El acabou e aplaudía, bueno, este teu ano, eu en plan, vale, gracias. Despois os meus amigos que eran plan, que bien, non entendemos nada, vale, pero a min servíame para ter soltura, porque a min dábame moita vergonza diante dos meus amigos e dos meus pais, pero bueno, era como, eu incluso, isto xa é moi friki, eu saquei fotos dos membros do tribunal, púsenos na parede,
facía exposición mirando para eles en plan, non sei que, e graveime, e pasei a compañeiros que opositaban, porque sí que os primeiros anos de oposición dicías ti, os compañeiros de OPO que non vexan a miña programación porque ao final podeme copiar. Este ano fui en plan, non, comparto con todos, en plan, xa me da igual se saco prazo ou non, ao final o que dicía Alberto, axudarnos entre nós, eu mandaba a miña defensa en plan, mira como a ves, pois moi ben, tal. E despois eu pedinlle a miña irmán, que tamén é do campo educativo, que me pusera preguntas, porque ao final sí que preparamos moito a defensa, pero sabedes que os 10 minutos últimos son de preguntas ao tribunal. Entonces eu dixelle, por Dios, facédeme preguntas, ainda que sean chorras, pero meterme na situación de dicir, que teño que dicir? E de feito eu deime contas o día antes da defensa, de que eu, por exemplo, tiña posto que era un grupo de nenos que levaba asuntos desde infantil. E sempre, toda a defensa tal o día antes de miña irmán, Dios, que raro que vai asuntos desde infantil. Eu, logo non. Se cada dos cursos mezclan os cursos. Eu, é verdad, xa cambiei. Sabes, o mellor se me fixera esa pregunta ao tribunal era como, e agora que? E a min mataron a preguntas. De feito, cando salín de ali dixen, non aprobo, con tanta pregunta non tal. Esa fei. Pero sí que tamén vos fagan preguntas para poñervos en tensión, porque nese momento, Eu non ia dicir o que vou dicir agora, pero acabo de ver aí Nuria, unha mítica desta canle que pon que na hora da preparación que se estivo peinando para relaxarse porque estaba pasada de volta xa. Entón agora vou contar o que fixen eu, que foi, eu tiven que pasar o guión este que vos dixen que levaba a ordenadora, non sei que, entón estiven pasando iso tal, e cando acabei, abrín a ventá do Politécnico de aquí de Lugo e puxeme a mirar pola ventá como pasaba a xente, porque é que non me pasaba o tempo, xa era unha cousa, eu xa levaba todo super hiper mega preparado, xa sabía o que iba a dicir, e o que quería era que chegara o momento. De feito eu preguntara, digo, teño que estar agora ou podo sair antes? E non, tens que estar agora, eu, vale logo. Sí, pero faise logo, porque... Sí, a min fixoseme eterno. E despois, é dicir, que non vos preocupedes se nesa hora necesitades ir ao baño e demais, avisades ao tribunal xa vos din eles, non é que estedes unha hora encerrados e que non podedes sair durante eses 60 minutos. É dicir, despois, que non hai tanto problema. Pregunta tamén por aquí Pablo. Non digo que basta que che digan que non queres ir ao baño, pero que sepas que tens que estar unha hora aí para que teñas que ir ao baño sí, máis cos nenos nese momento. Pois sí, tal cal. Dicía que pregunta aquí Pablo Martínez, supoño, se na defensa só podes ler o guión. Eu penso que non é recomendable ler nada, nin o guión nin outra cousa. E tes que escribir... Pero te lo apoio arriba da mesa, mellor sí. Claro, sí, o sea, mirar, lelo nin de coña, porque te van crujir. E tes que escribir as ordes no tabuleiro. Iso, a ver, pensade que hai cousas que nós vos podemos contestar en plan o que fixemos nós, pero aí tedes que buscar vos a maneira de como queredes transmitir esas ordes. Eu, por exemplo, por non facer o típico do tabuleiro, eu na última cando fixen o ano pasado o cambio de corpo, penso que levei todo con fichas para ensinar, en vez de escribir no tabuleiro. Claro, na miña aula non había tabuleiro. Entonces, claro, é que cada un ten que pensar como mellor transmitir esas ordes. Igual escribindo as ordes no encerado vai ser o que faiga todo Dios, para que me entendas. E xa sabedes que de buscar a diferenza con respecto ao resto é importante. Eu por iso levei iso. Un grande de feito de PVC, porque non sabía o material, entón iba de apoio e iba utilizando para ir colocando as miñas cousas. Pero claro, xa o levaba eu porque non sabía se iba a haber pizarras, se tabuleiro... É algo moi persoal responderche a iso. E bueno, así como último para ir cerrando, eu non sei se queredes comentar algo máis da programación e unidade. Había aquí algunha pregunta de atrás que te comentaba Nuria tamén, que é moi importante ver a exposición de algún outro opositor. E a min pareceme importante, sobre todo se é o primeiro ano que vades ou aínda non o tedes moi claro e demais. Hai xente como que lle dá un pouco de reparo que vai a xente a ver a súa exposición, pero eu cando tiven non tiña ningún problema de que a xente fose. E incluso se ves que está moi nervioso... Espera, porque me acabo de querer eu da burra, que non sei eu de que me estabas falando, e entón imagino que haberá xente que agora se perdeu como a min. Agora o que estamos falando é de que se pode entrar a ver defensas e exposicións de programación de persoas que se están examinando realmente este ano. Sí. Estamos falando diso, é dicir, a min pasoume. A min entraronme 3 persoas ver a miña exposición da programación en unidade, porque se pode. Entón, se vos pasa... vos preguntan, e decides que non, pois igual son boas persoas e non entran, pero pode ser que digan que sí que queren entrar sí ou sí porque teñen dereito a ir, vale? Entón con iso contade. Perdón, Alberto, é que non sabía de que estaba desfalando e digo, hostia.
Graciñas. No, e sobre todo que se pode chegar un membro do tribunal e dicir, no, hai esperando 3 persoas para ver a exposición. Bueno, pois poden ir. Entonces, e incluso as lecturas tamén se pode ir Iso a de ver aí que xente. note, sí, as lecturas tamén se poden E entrar. despois, eu creo é importante, sobre todo porque vos dá un pouco pé a ver como se desenvolve eso, que tipo de preguntas se fan polo tribunal, e demais pode ser interesante facelo. E preguntaba aquí tamén o tipo de vestimenta recomendable. Eu o Hostia! que fixen eu o que É unha fixen, que xa pregunta falar moi típica, eh? eh? É unha pregunta moi típica, a min preguntan Sí, moitas veces, sí. eu o que fixen o ano pasado, que xa lle contara a Pablo, era, fixera unha camiseta co mesmo deseño que a da programación. Entonces levei a mesma camiseta que a da programación. E sendo en verán, eu levaría roupa cómoda e fresca. É Non algo é que te importante identifique, formal. tampouco Sí, disfrazarte. claro, é dicir, como eres ti. Eu Claro, porque eu vexo moita xente que o mellor que vexo que sempre vai máis sport, máis tal, e que aí vai como de traxe, a ver, tampouco. no. Creo que tes que ir ti da forma, e hai xente que tapa tatuaxes, non, a ver, ao final eu creo que cada un ten que ser como é, porque ao final ti vas vender como eres, como profe, e na clase non vas a estar disfrazado. Entón eu creo que, eso, obviamente, eu, por exemplo, si conozco chicas como di Alberto, que se ten algún elemento representativo na súa programación, pois levalo caracterizado de alguna forma. Eu fun como estou agora con vos, normal, en plan, unha blusa, un tal, algo fresquiño, porque suele facer moita calor neses días, nada máis. Home, non vou cunha minifalda, non como eu si que levo un sábado pola tarde, ali non, pero bueno, sí que intentas ir casual, ben vestida, non vas de chándal, pero algo que che representa a ti. Vale, despois hai máis preguntas por aquí. Monse Carla, 14 unidades é unha de reforzo ou 15 ata o 6 de xuño? Claro, isto pregunta polo calendario deste ano. Alberto? Eu Ti que faría opinas? eu faría 15 ata o 6 de suño. Eu tamén, Porque pensade, incluso algunha persoa me decía de preparar 15 ata o 6 de xuño e facer unha unidade máis despois, non sei que. As unidades que fagades, se poñedes 16 unidades, todas entran a sorteo. Vale, pero pensade que a unidade que fagades dende o 6 de xuño non é avaliable. Entonces, cando vos pregunten criterios de avaliación e demais, pois non o vades poder poñer. Entonces, eu faría todas ata o 6 de xuño ás 15. E non poñades máis, non poñades unha unidade cero de introducción, non poñades o da avaliación inicial, porque todas as unidades que poñades van a entrar no sorteo. Entonces é importante que vos risades por do 1 ao 15 e todas con contidos ou así, ou facer algunha transversal, pero facela Vale, así. e despois Emily Halley pregunta, eu penso que entendo esta pregunta, é con respecto á aplicación do currículum no tema. En terceiro da ESO ou concretas exactamente bloque ou contido? Eu non sei o que fixestes vos, se o que o fixestes, eu puxera, caérame un tema de fonoloxía e puxera que pois, a fonética e a fonoloxía que se imparte en tal curso e en tal outro. E xa está, o sea, non me matei moito Igual. máis. Igual xa non ten nada que ver con eso. Sí. Pero eu en Entón, matemáticas tamén igual, pois no curso que se imparte non tedes que dicir o bloque cales son os claro, criterios de avaliación, nin os estándares, é nin que nada, senón no, se te tens solo que chapar todo iso vas morrer. Tratastes de vostede ao tribunal. Eu, pola miña forma de ser, desde logo, non sei vos. Eu nin de coña, tampouco. vamos, me Eu sabe. creo que tampouco, porque o mellor intentaría, pero non me acaba salindo, Claro, é que eu Eu, se me poño a como son, tratalos de vostede non tampouco, son eu. claro. claro. Ao tribunal non lle pode parecer mal que entre xente a ver a defensa de outras persoas? No, porque o recolle a orde da convocatoria que podes entrar, entón O non lle vai parecer mal. o que sí que En pode tal parecer caso extraño. pode parecer mal ao opositor. Ao tribunal non. No, pero pode parecerlle extraño, porque cando defendín eu, foran, non recordo agora, se 4 ou 5 amigos e unha ou dúas persoas de fora. Entonces eran 6 persoas. Entonces o tribunal pareceulle moi extraño e tardaron como 5 minutos en buscar onde colocalos, porque non querían colocalos detrás deles, non querían colocalos que eu os podera ver a eles directamente, entonces ao final tiveron que colocalos como de lado e estiveron como 5 minutos Pois ubicándos mira, eu na aula. non sei o que pensaría ese tribunal, non, pero a min pásame iso, eu estou de tribunal e vexo un tipo que lle veñen 6 ou 7 persoas, o primeiro que digo é, este é un puto crack, o sea, é o que se Eu me dá a tamén. cabeza, este ten que Eu ser un diría, crack isto porque ven todo o día aos interesante, velos. sí, eu diría interesante vai a ser, fijo. Claro, este algo me vai ter que contar, o sea, xa me predispós ben para que me entendas, iso sí, poso o listón alto. O sea, no, Despois, despois claro, despois tamén tes que defenderte. Tamén é certo que cando defendín eu as preguntas do tribunal foron
non foron da programación da unidade didáctica, senón foron de cousas completamente diferentes, pero bueno. Sí, a Non sei mí se era derivado de tanta xente, porque preguntaron sobre cousas que nin sequera eu falara na miña programación. Entón, que sei, tema de dereitos de imaxe, é dicir, que non recollía redes sociais cando non recollía nada na programación. Entón, digo, bueno, pois eu correspondín a todo como sabía, pero foron así como preguntas Os bastante pregunta extrañas. Robert tamén se poden intervir. En principio poden facer preguntas ao final. Sí que hai xente que a interrompen, lle fan preguntas polo medio, pero en principio deberían facelas ao final. Sí, esperar É ao o que final. é o que di a convocatoria. Na defensa pode levar recursos educativos como poliedros de cartón xa feitos ou teño que facelo Sí, ali. Podes levar o que che dé a gana. Bueno, o eu que che levei unha admita o maleta tribunal. con cousas, claro. Eu levei unha maleta con cousas para cada unidade, entonces, ao eu final, Tamén levei. non sei en secundaria, en primaria o que non se pode son medios tecnolóxicos, ten que ser todo nada de TICs, va. eso depende do tribunal tamén. Ao final, Claro, Sí, nós pódenche aquí deixar no usar os medios que tes na aula, pero bueno, eu coñezo iso depende do tribunal, Alba, porque mira, eu coñezo un de primaria que levou un proxector. Levou o proxector á aula e aprobou, entón. a Bueno, nós, quer único que dicir, te referías único que te refiras con medios tecnolóxicos a tipo ordenadores e cousas así. nós xa nos poñían nos instruccións que non se podía levar nada de Sí. presentacións, proxeccións, que non se Sí, podían iso usar sí que ningún algún escáner, tribunal sí que o vin o ano nos pasado, sí, meus é verdade. sempre, por eso. creo que Son es Pablo, o que preguntaba Robert era se a xente que entraba de fora podía facer preguntas nos Ah, 10 minutos. Entendo que non. no, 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 no. No, No. no. É Eu dicir, entendo que entendino era por polo eso, que tribunal. non era polo tribunal. Vale, pois xa che contestamos, Robert. Que máis? Como de estritos son co tempo, é dicir, se te pasas 2-3 minutos penalizas, si, van te penalizar, se te pasas do tempo, se te quedas curto, Mm. non, o único que fales é un minuto, pero se te pasas, A ver, se te pasas 10 segundos non van estar aí en home, plan, non, a programación tardaron 20 minutos e 10 segundos. No, pero se te pasas 2, 3, 5 claro. minutos sí que van eles ao final porque ti te dedicas menos tempo a unha parte que a outra e iso vai É, estar dentro da rúbrica. pensado unha cousa, eles queren eliminar xente. Aí xa teñen un claro candidato a eliminar, é dicir, Eu este de feito pasouse. levaba cronómetro para ir eu preguntei se Mm. podía utilizar cronómetro e dixeronme que si mellor, que controlar o tempo para ir eu mirando e estar máis tranquila, porque Correcto, vale. Hai aquí, Alberto, de comentar o que puxeches. O do Sí, vai vos eso. Comenta, comenta. comentei en plan que antes no do reparto de prazas non vos comentei, pero como comentaba Alba, seguro que vos pasa que no voso tribunal vades a atopar xente que a media hora do primeiro exame, tanto do tema como da parte práctica, que marcha. É dicir, espera a que pase a media hora e marcha. Eso que vos favorece a vos, porque canto máis xente se presente así no voso tribunal, máis prazas vai haber nese tribunal. Compensa vos que se presente moita xente que vaya solo a firmar a que non se presenten, porque como o número de prazas se reparten entre o número de persoas presentadas, compensa vos que moita xente da que vaya solo vai a firmar. Entonces, cando pase media hora e pensades que moita xente sae da primeira proba, tanto da parte práctica como do tema, bueno, pois vídevos un pouco arriba, dicindo, bueno, pois a mellor hai algunha praza máis e hai máis opcións, vale? Entonces por eso é como un empusón así para si seguir nós, traballando. de feito, este ano sabíamos que tiñamos 3 plazas, 2 entre 3, pero despois presentados faltaron moitísimas, non se Mm. presentou moita xente, entón estábamos como deprimidos, porque sabíamos que o mellor nos quitaba unha, de feito, cando deron as plazas non sabíamos se íbamos ter 2 ou 3, hasta que saliron 3, pero estivemos aí rayados xa. Vale, agora sí vou facer a última pregunta do directo. É unha pregunta que fixo unha persoa no chat que se chama Ana BPG, que me pareceu moi interesante como última pregunta do directo, que é Hola, Merlos Rosso, non sei que. Que elementos diferenciadores dos demais credes que vos deron a praza? Penso que é unha moi boa pregunta para acabar. A ver, Entendedela, non? O que vos quedades así, Sí, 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 mano. sí, sí. a ver, eu saber non sei. Eu, por exemplo, a presidenta deste ano xa foi presidenta miña fai 2 anos atrás, e eu foi que quedei cun 4,90 e pico, e eu reclamei, pedín falar con ela para que me dixera que fallara no examen, tal.
Ela dixérame como que o examen era boísimo, pero que había xente moi boa, que non era ese ano o meu, que fora outro ano cas mesmas ganas, tal. Entón, eu creo que ela se acordaba, por unha parte desa vez que fora, e despois eu sou unha persoa que levo a legislación moi machacada, porque sempre me suelen tocar presidentes e inspectores, entón sei xa que lles gusta moito. E despois, a programación. Eu penso que fixen unha programación eu non por primeira vez non fixen programación por preparador, nin por academia, nin por nada, sino collí unha programación miña de como dou a clase diariamente no cole dun ano normal. Entón, dixen que vou defender, no meu caso era programación de mate, entonces, como se poden aprender as mates xogando. Entón, a miña idea era vender como daba eu clase. Entón, eu penso que lles chamou a atención o mellor porque foi con soltura, en plan, falando con eles así dunha forma máis como meténdoos como alumnos, e ao mellor, eso, sei que fun con xente no tribunal boa, porque xa os coñecía de varios anos, e era xente que sempre estuvo unha plaza, que tal. Entón, sinceramente, que me caracteriza? Non o sei, porque o mellor sí que para o ano, se imaginadevos que non pasara este ano, me tocaba outro tribunal e o mellor non pasaba. Porque tamén me pasado de pasar cun 9 e pico na programación cun tribunal, o ano seguinte levar a mesma programación e sacar un 2,9. Entón, ao final, que che caracteriza? Pois non sei, que era o ano que tuve sorte, non sei. Sí, a min pásame un pouco igual que Alba, é dicir, realmente non o sei, é dicir, o que sí que sei foi o que fixen, non? Entonces, o que fixen foi que na parte dos exercicios, fixen uns exercicios bastante ben, en torno a un 5, non chegaba ao 5, é dicir, non chegaba a probar, e o tema tamén me salía bastante ben. Entonces, eso xa me fixo pasar a primeira proba. E eso que cando acabei, non as tiña todas consigo. Non estaba descontento, pero tampouco é que estivera contento. É dicir, pasei a primeira proba e dixen: "Bof, non sei se pasarei, se non pasarei". Pero aínda así, durante que acabei a primeira parte, fun a abrir o sobre, pois neses 15 días que houbo, dediqueille a facer a programación, que non a tiña rematada de todo. Entonces, aínda que non a teñades rematada, se non estedes seguros de pasar, dedicádelle ese tempo a traballar na programación, Sí. porque despois, dende que sae as notas a que tedes que entregar, hai moi poquiño tempo. Entonces, eso é importante, dedicarlle o tempo que poidades. E despois, o que sí que sei que tiña ben, o que a min gustoume facelo e que intentei transmitirlle ao tribunal, foi a parte da programación e da unidade didáctica, porque o que fixen foi, ese ano estaba dando clase no Agra de Leborís da Laracha, e tiña todos segundos da ESO, tiña 4 grupos de segundo da ESO, e aí enchía o horario, 20 horas. E o que fixen foi que poñer na programación todo o que estaba traballando con eles. Pois eso, facer un podcast sobre matemáticas, bueno, mulleres matemáticas, facer traballo cun hinchable de medir áreas e volúmenes, é dicir, cousas que estaba traballando con eles metinas todas na programación. Entonces, cando eu lle falaba dunha actividade, tiña o exemplo directamente do que traballara ese ano. E a verdade é que creo que eso axudou a que ter unha boa nota na parte da programación e que se fose un pouco diferente. É dicir, a parte da maquetación, cousasiñas así puntuais, pero que axudaron tamén a sumar, por así decirlo. Sí, é que ao final vai depender sempre de quen vai no teu tribunal e non vas a ver se... Eu, por exemplo, este ano fun a mellor nota nas dúas partes e cando salín do primeiro examen o que dicía Pablo, o que dicía Alberto, non sabía se como outros anos me salira moi ben e non pasara, dixen, guau, pois sabe Dios. E foi a mellor nota, despois na programación pasou o mismo porque sabía que viña un chico despois de min que era moi bo e tamén foi a mellor nota, pero outro ano podría non ser. Entón, eso é cuestión de cada tribunal, de con quen vayas, todo eso. Bueno, eu do que acabades de dicir quédome en que tanto programación como unidade é case o que máis mencionastes é o que considerades máis importante, así que os que estás vendo directo xa sabedes, dadelle duro á programación e a unidade didáctica. E nada, Alberto, Alba, moitas grazas por aceptar a invitación para este directo sobre consellos para as oposicións. Espero que a xente que veu este directo que vos resultase interesante, que aprenderades moito, aínda que xa puxastes por aí no chat varias veces que sí, que estades aprendendo moito. Diso se trataba, vale? Que teñades moita sorte nas oposicións.